nada, en absoluto. Xa estou jubilado. Moitas horas dedicas ao día a isto, ahora cando chego en Entroido. Agora non Entroido 27 ou 28 ao día. O día ten 24. Xa vexo que segue habendo moito humor. Sen humor non se podía facer isto, verdad? Sin humor non se pode facer un Entroido. E o que queira vir ao Entroido que veña disposto a reírse e a pasalo ben. Sin humor non pode haber Entroido. Antonio, é moi importante o Entroido para ti, verdad? Sí. No, para min, mira, tú xa conoces ao meu sobrinho, que a quen te traixo, os meus fillos, o meu neto que ten 8 anos, e leva 4 salindo no Entroido. Se non hai humor, non pode haber Entroido. Isto hai que leválo na alma. Ahora hai Entroidos en todas as partes do mundo. E como coño vai haber Entroido en poblacións? Se non saben o que é, disfrázense e salen ali á calle como paz. Eso non é un Entroido. En realidade, como se di, non o mamaron, non sei. Efectivamente, non o mamaron e se non se mama. O que non mama... Álvaro, a ver, ti eres o encargado de facer as caretas, as pantallas, ou como lles chamades aquí? Aquí é Cuidado, non, hai que ter cuidado. a careta de cigarrón, que quede claro que é a careta do cigarrón. Pois faémolo todo, desde o árbol en bruto, aquí está un tronco en bruto, imos pouco a pouco tallando nelas, facendo yo asentado da cara, a cara en sí, o vaciado onde vai ser asentada a cara da persoa, hasta que queda rematada no que é a careta en sí. Despois vai esta parte do alto, chamase mitra, e aí vai plasmada pois, os dibuixos que fai Antonio, xeralmente, e outros artistas tamén da comarca, non? E máis ou menos é o que se fai nunha careta que leva moitas horas dedicándolle a ela, claro. Por certo, perdona, porque teño que falar con Antonio outra vez. Oye, por que a grande maioría dos debuxos que van na parte alta da careta son animais? Pois porque, en principio, representan os motes da familia. O sea, deberían representar os motes da familia. Do colega. Cada individuo antes nas aldeas identificábase por un mote. Entonces eso era. Ahora resulta que vense moito león, moito tigre, que nunca tuvo nada que ver con noso. Este é un gato montés, é un lince. Sí. Tamén hai cousas do... como se chama isto? Do horóscopo. Pero o que non pode ser é pintar ya unha careta, pois, un tigre. Porque aquí nunca houve tigre. Pinta un lobo, un xabarín, pero lobos, o sea, tigres e elefantes e cousas desas non... Pois son animais da nosa zona, non? De aquí. De animais pois, que hai e hubo aquí na nosa comarca, non? E depois tamén se lle pinta, como dicía Antonio, pois horóscopos ou cousas astrales, algo así, non? Pero... Álvaro, canto tempo che leva a facer unha careta? Pois unha careta lévame por moi pouco, máis de 15 días. Como moi pouco. E xa digo, correndo. Porque senón leva ben máis dun mes. Porque as cousas teñen que levar un paso moi despaciño, non? Tes que primeiro tomarlle unhas medidas a unha persona, despois ter que ir probando un poquinho a pouco para que ella sente e a hora de pola, como se dixéramos, teñe que quedar como un guante na súa cara, non lle pode mancar, porque hai que pensar que é un cabaco de madeira. Entón non pode mancar, e ten que ser o ir vaciando ya, que o vaciado é o que vai por dentro onde vai ser asentada a cara, ten que quedar o suficientemente finiña, primeiro, para que non rompa, e segundo, para que non lle pese a persoa que o vai a levar. Entonces, eses detalles minuciosos levan moito tempo. O sea, quere dicir que cada careta é para unha persoa determinada, non se fai unha careta e xa pon calquera. O que pense que unha careta de cigarrón que se fai en serie, que se desengañe, non. Primeiro chega a persoa e dice, eu quería me fazer unha careta de cigarrón. Entón, pois, bueno, mídese ya a persoa, vaise comprobando, é como se dixéramos un xastre, que toma as medidas, despois vai asentando a ver como lle vai caíndo no corpo, pois isto é igual, no momento que se poña, ten que formar parte do propio corpo, non pode separarse, non? Entonces leva moitísimo tempo, é como se dixéramos un artista, que eu non me considero un artista, ni moito menos, Antonio sí que é o que as pinta, pois leva moitísimo tempo, solamente o pintado, pois, non sei, pode che dicir o mellor que a min, pero o mellor tranquilamente lle leva 15 días pintar unha careta, non? É dicir que ten que ser moi caro.
Bueno, caro relativamente, porque en este caso pois non podemos xugar co tempo que che leva, co traballo que ten e co que valen as cousas, non? Senón que xogas un pouquiño, pois porque o fas porque che gusta, porque aprendiche a facelo porque che gusta, pero de todas maneiras, pois non sei, rondará as 50.000 pesetas e non é unha cousa moi cara, non? Leva moitísimo traballo e non é unha cousa cara, non? Penso eu. Traballas todo o ano facendo caretas, porque tanto cigarrón como hai agora, pois... Sí, é que cigarrón, a xente pensa que se fan caretas que salen en serie, e non é así. Que, estou falando co mellor en todo o ano, que son 365 días, pois como moito saco 10, entre 10 e 15 caretas como moito, non saco máis. Entón son cousas que van con moita calma e non pode chegar unha persoa ao final de todo faltando un mes, oi, quero unha careta. Non pode ser. Ten que ser, sí, o que tú me preguntabas, pois empezo a partir de que acaba que teño encargas xa deste ano, pouquiño a pouco, non? Mira unha cousa, has participado no entroido hoxe, non? Home, claro. É o que dicía que Antonio. Os que o levamos e mamámolo, pois facemos isto porque nos gusta. Entón, empezamos hoxe e acabaremos a videoscando, non? Ti tamén, non, Antón? Hombre, pero mira, iba a dicir unha cousa con respecto á careta. Tú fíxate que cara... Isto é como a Gioconda, verdad? Unha sonrisa de zorra, o sea, é cara de puta, nunha palabra, zorrona, verdad? Canta, digo eu, este modelo máis ou menos, a cara é prácticamente todas máis ou menos igual. De onde sacaches o modelo? Isto nin se sabe de onde ven, nin se sabe de onde ven. É que hai quen dice que o cigarrón que eran cobradores de impuestos. Eso é mentira, por suposto, porque con estas chocas, John atrallas e vas comprar impuestos cando chegas ali non está ali na casa nin... Bueno, depois outros que eran ojeadores de caza, tamén é mentira, porque con esa parafernalia que leva un como vas correr por o monte, cheo de toxos e de xestes. E aquí había unha hipótesis que había un tío que era do Perú, un virrei do Perú, que aquí hai unha zona que se chama o Perú, e dicen que trouxo con el, pois, toda a xente que tiña lá, entre eles esclavos, e claro, seguían adorando a un dios que hai alá que é moi parecido ao cigarrón, en realidad é moi parecido. Entonces, para sacarlle o vicio do corpo, vestían a un tío de cigarrón e dáballe tralla e quitaronlle o vicio de adorar aquel... Bueno, Antonio Álvaro, moitísimas gracias, bueno, vémonos esta noite. E nós seguimos de uns artistas como son Antonio e Álvaro, pois imos ir outros artistas, pero da pastelería. Porque aquí en Verín tamén existe a tarta do cigarrón e tamén as linguas de bispo. Imos ver que nos contan en dúas pastelerías que fan estes doces que son típicos do entroido aquí en Verín. Pois a tarta do cigarrón nace como unha idea pois para potenciar o que é aquí a festa gastronómica no entroido de Verín. E pensamos que, bueno, aquí o entroido estaba falto de unha cousiña que poidera renovarla un pouco no aspecto do postre, o que é a pastelería. Entón, xurdiunos a idea esta e pensamos que o carnaval non tiña moito sentido se non lle dábamos un pouquiño de ilusión. Entonces, pois levamos como 2 anos traballando para que isto pois fora unha realidade. Vamos a ver, que máis lle podíamos decir? A tarta en sí está composta de 3 tipos diferentes de produtos. Leva unha base de tipo galleta, e despois xa leva o que é unha primeira masa que está composta de castañas, un pouquiño de noces e un viño dulce. E despois xa a terceira parte é unha parte bizcochada, formada por varios ingredientes, entre eles os que por aquí se ven, o que é dicir mel, un pouquiño de almendra, fariña do país e azúcar e ovos. Bueno, nós pensamos que esta tarta pois iba a ser pois un pouquiño, que é dicir, o complemento de outros postres típicos de aquí da comarca, como son as filloas, como é a bica de Rexós,
Outro proxecto que temos entre mãos, pero pensamos que hasta o ano que ven non daremos, vamos, non teremos tempo suficiente para sacala. Entre outras cousas, pois, vamos, eu penso que no que é este ano que ven daremoslle punto final a Bica de Rexós. E para tomala con un pouquiño de aguardente de ervas e licor café, non? Si, eu penso que a mellor forma de acompañar a tarta esta é con un pouquiño de licor, ou ben aguardente de ervas, ou ben licor café, ou se non, pois un viño dulce pode ser unha cousa tamén bastante boa. Bueno, nada máis que nos queda por decir que é unha tarta pois 100% natural. Está composta, como ustedes ven, por produtos típicos de aquí da comarca, e non leva aditivos, non leva colorantes, nin conservantes, e o máis importante é que o tempo de duración pois é bastante bon tamén. Entre 15 e 20 días esta tarta consérvase perfectamente. Bueno, pois por estas fechas, como é entroido, pois temos cousas xa típicas do entroido, como son, pois, por exemplo, as orellas, son as lenguas do obispo, que é un pastel moi rico, porque está elaborado con a pasta do jaldre, logo leva despois unha capa de glasa e rociámola con almendra. Logo despois van unha vez que salen do forno, abrímolas e rellenámolas de crema pastelera. Temos a nosa tarta costrada, que é única, a nosa tarta costrada é única. Hai moitas tartas de almendra e hai moitas tartas do que sean, pero a costrada solamente a teño eu, é unha especialidade nosa, moi boa. E agora, como vendes, pois, temos a tarta de cigarrón para estes días, que é a base de nata, fariña, ovos, clara de ovo, tenos almendra molida, avellana e licor. O sea que tamén está buenísima. Ademais está moi simpática porque está moi ben caracterizada. E como podendes ver, están os cigarros tal cual son. Temos as cañas fritas, que tamén son moi boas e moi ricas, e a xente encantanlle. Aí atendes, é un molde que facemos, que o enrollamos ben no canutillo, vai á freidora e despois con crema pastelera, pois rellenámola. Pois que máis vos podo dicir? Aquí tendes a bica de pasas e almendras e nueces, que tamén está moi boa. Pero bueno, que vos vou dicir? Que todo está buenísimo. É cuestión de probar e comer. Así que xa sabendes, se a quen se lle antoxe pasar por aquí, por a pastelería da Tita, que veñan, que compren e que coman. Ben, seguimos falando do entroido, aquí en Verín. Agora imos ver como se está vestindo pois un cigarrón. Alberto Prieto, que é o argalleiro de todo este entroido aquí en Verín, pois vamos a contar un pouco, pois primeiramente, como xorde este traxe, en que consiste este traxe, e que diferencia hai entre os cigarróns, os periqueiros e as pantallas, porque hai unha confusión moitas veces importante entre a xente que non é de aquí. Pues, si empezamos por aí, penso que a diferencia entre, si tú queres, entre un cigarrón e un periqueiro, a xente que non o coñeza pode ter algunha, o sea, pode decir como se son iguales. Entre unha panta de cinzo xa non, unha panta de cinzo, eu con todos os respetos para eles, me parece que non ten nada que ver con o traxe de cigarrón, é moi distinto, o sea, non hai lugar a confusión. O periqueiro e o cigarrón, efectivamente, o traxe é exactamente igual, de feito, podíamos pôr aquí, este é un cigarrón, podíamos pôr un periqueiro, naide sabería dicir cual é cal, e a diferencia que hai, digo cheo rapidamente, o cigarrón é de Verín e o periqueiro é de Laza. Ese é máis nada. En canto ao traxe, pois, xa vedes como é, un traxe moi laborioso, é feito a mao. Primeiro contoche un pouquiño a historia, non? Digamos, o que pode ver, hai tres leyendas, non? Dicen, vouche dicindo, da que ten menos forza a que máis forza ten. E parece un toureiro. Parece vestíndose, si sabedes que ten unha serie de cousas moi bonitas. Dicen que puido ser utilizado por o clero para convencer a xente de que creera en Dios, é dicir, imagínate que te aparece ás 3 da mañá un tipo desta guisa, co látigo, e che dice que tens que creer en algo. Crees neso é no que diga el, claro, non? Esa é a que menos forza ten. Despois, outra que é moi utilizada, outra leyenda é que levantaban a caza o feudal do Castillo de Monterrey, non? Ian correndo por o monte, salían os coellos, salía o que fora, e o feudal cazaba. E depois a última, que esa sí que ten forza, que seguro que a escoitastes algunha vez, que é
que eran cobradores de O de impostos. cobrador. Cobradores de impostos. Esa é a que maior forza ten, é a que parece que é máis creíble, pero bueno, as tres puderon ser utilizadas tranquilamente. Isto que é a faixa? Que están poñendo Este é agora. a faixa de fora, leva outra faixa por dentro, porque senón os chocallos morderían, como Sí. decimos nós, pero quere decir que te mancarían. Este é a faixa que se ve ao rematar cando este vestido, xa veredes como é a que se ve por fora, encima de aquí xa van os chocallos. O traxe, como che dicía, un traxe feito totalmente a mao, consiste unhas medias, normalmente Sí. feitas a man, non? As medias, un pantalón de lino que é o calzón de lino, no que se lle vai cosendo todas estas borlas de lana, que se lle van cosendo encima, enriba o que é o pantalón de lino, non? Con estas lanas tamén, habitualmente de color vermello e verde. Isto sería o pantalón. Sí, as cores respétanse moito. Respétanse moito, sí. O pantalón, en contra do que pensa moita xente, é un dos elementos máis pesados do traxe. A xente dice, ser cencerros, como pesan? O pantalón é unha barbaridade o que pesa. Despois leva unha camisa blanca, leva, bueno, como dicíamos, unha faixa por dentro, non para manterta, a faixa vermella, a chaqueta que veremos logo, a zamarra, máis coñecido como látigo, que é co que baten, os chocallos, despois os iremos vendo, e, por suposto, a careta, que é o elemento máis, digamos, máis chamativo. Non? Ben, Alberto, entre tanto non remata de vestirse Jonatán, que dixo que tiñamos que decir que se chamaba Jonatán, non si? Sí, Jonatán. Pois, contanos un pouco, este ano o Entroido aquí en Verín, pois, adquiriu quizáis unha dimensión un pouco maior, é dicir, está en auténtica expansión, non? Está unha promoción que hasta agora non se dira, non? Pois digamos que sí, que foi este ano, intentamos que tuvera eso que ben acaba de definir, non? Unha promoción máxima, é dicir, aquí en Verín coñecemos todos o Entroido, na provincia de Ourense, incluso en Galicia, casi todo o mundo coñece o Entroido de Verín, entonces quixemos dalo a coñecer a toda España, por exemplo. Entonces pensamos, que vamos a facer? Unha presentación en Madrid, na Casa de Galicia. Sí. Pero, caramba, tamén facer unha presentación en Madrid e non facela en Santiago, na nosa capital, parecíanos un pouco, hai que facer outra en Santiago, outra en Santiago. Entón fixemos esas dúas presentacións, a verdade é que estamos encantados porque saliu todo de maravilla, a cobertura dos medios de comunicación foi máxima, e ao fin e ao cabo era o que buscábamos, estamos, bueno, cheos de ledicia, non? Hai que recoñecer que é vistoso o traxe, É moi bonito, verdad? moi bonito. É moi bonito, ademais con que cuidado, porque penso que durante todo o ano cuidas este traxe para estar impecable os días do Entroido, non? Este traxe durante todo o ano, amigo... É como unha reliquia, non? José Manuel está metidiño nun armario ben guardadiño, ben guardadiño, para que ao chegar o día 17 de xaneiro, que é o día do San Antón, que é o primeiro día que saen, pois salga como está este impecable. Cantos cigarróns pode haber en Verín? Mira, cigarros o domingo, que é o día do desfile, pues igual hai 300 e pico ou 400, entre grandes e pequenos. Xa sabes que aquí con 4 anos xa... Cigarros entendendo por cigarros. Cigarros cun traxe como este, digamos, que garden toda a tradición, haberá ahora mismo uns 90 ou 100, gracias a Dios, cada ano máis. Cada ano se van cuidando máis as formas. Temos un problema que supoño que o haberá en calquer sitio, pues, a mai que quere que o neno salga de cigarrón, con 6 anos se fallo o traxe rapidamente, pero claro, o neno non vai levar zapatos que se lastiman os pés, e poñenlle unhas zapatillas, unhos tenis. Eso é estropear o traxe. Pero claro, estamos nunha vila de 1000 habitantes, eso é difícil manter a tradición, estamos intentando. Ben, Alberto, fálanos un pouco entón agora do programa de Entroido que queda a partir de hoxe domingo ata que remate, que non sei cando remata, o mércores ou... Remata o mércores a mañá, cando nos imos a editar, non? Pois mira, hoxe, claro, ahora... Se a deitar, quer decir que durante 3 días... É difícil, home, sempre se bota unha sonadiña, pero a veces de pé. Pero bueno, que xa vistedes, vimos o do jueves, vimos o do venres, o sábado, hoxe domingo a mañá, hoxe domingo foi o gran desfile, ahora xa que nos queda? Pois quedanos a festa desta tarde, aí temos o son dos cencerros, non? Las chocas, sí. Quedanos a festa desta tarde, quedanos mañá, luns, ás 5 da tarde temos os cigarros a irán por as rúas máis antigas a dar estopa, como dicimos aquí, sí, durante unha hora vai haber unha chea de golpes, e despois ás 6 haberá unha fariñada na plaza, estáis invitados todos porque a comisión regala moitos miles de kilos de fariña, de fariña. Sí, na plaza,
E despois, bueno, xa as ceas típicas de todo o mundo, en todos os restaurantes da vila. Por suposto, mañá tamén o baile de disfraces dos nenos, ás 5 E o da martes? tarde. E despois ao martes, por a mañá, haberá, bueno, 6 ou 7 fanfarrias e charangas todo o día, durante todo o día, bombas, e por a tarde repetimos, non repetimos porque haberá novedades, non, pero outro desfile. Ás 4:30 da tarde vai haber outro desfile, como é habitual todos os anos, para despois, digamos, que ir despidindo con moita pena o entroido deste ano. E preparado para o outro. É todo un ritual o vestir un cigarrón, Pois sí, como Verdad? podedes ver, sí. porque Como podedes ver, sí, porque ven o que decías ti antes, o traxe está moi cuidado e hai que ter pois, moito cuidadiño con todo. Viches que Ricardo acaba de estar peinando as borlas. Sí, por eso, Fai penseime que Hai un anaco, estaba peinando as que borlas. cuidan absolutamente todos os detalles. Todos os detalles. Bueno, Jonathan, pois nada, xa sabes. Falta A rúa. careta e o látigo. É verdad, falta a careta e o látigo, que a careta xa vimos como as confeccionaban e como as facían. E bueno, xa temos aquí un cigarrón de gala, non? Aquí temos un cigarrón, Un efectivamente. cigarrón de gala. Bueno, pois agora por ahora non nos cobres nada. Si eres cobrador de Eso tamén é un arte, saber mover así, Tamén, non? é saber correr, sobre todo saber correr. Saber correr é que os cencerros suben e baixen todos a vez. Moi ben, pois moitísimas gracias Alberto, moitísimas gracias a Ricardo, que tamén axudou a vestir o cigarrón. Nos seguimos, e agora imos pois ver que é o que pasou o pasado xoves, cando se fixo esa procesión, cando chegou o entroido aquí a Verín, cando foille a cantar aqueles versos, porque cantan os versos, lle dimos versos á raíña do entroido, bueno, toda a festa que se montou os xoves de comadres aquí pola noite. Logo, pois xa teremos que ir rematando este programa e farémolo, pois, con música. Imos ver que pasou ese xoves de comadres. Gracias a todos. Como tedes a idea de recuperar os xoves de comadres? En realidad nunca morreu aquí en Verín, sempre hubo, porque pasa que era un grupo moi reducido e agora, pois bueno, foi un pouco unha idea dunhas cuantas e aquí estamos, non hai moito máis que decir. Es unha cara de sufrimento. É que é duro controlar a tanta muller. Vamos a salir a la calle con máscara o sin ella, pero vamos a salir y que sea uno de los entroidos, uno de los buenos de Verín. Que lle parece a raíña? Maravillosa, maravillosa. O carnaval máis grande do mundo é o de Verín, nin Brasil, nin Río, nin Tenerife. Andrea, mi amor, estás durmiendo a estas horas y yo aquí de pendón. Troila, toda noite. E o cuerpo aguante. É o jueves da comadre. E temos a noite libre. Dixenos ao marido que podíamos estar toda a noite. Non se podían facer o que quixeran. Sí, señor. Sí, sí, ya así facemos. Ben, e chegamos así ao remate deste tempo de televisión de Galicia Enteira que hoxe dedicamos ao Concello Ourensán de Verín. Lembren que mañá, a partir das 11:15 da noite, estaremos con todos vostedes en directo desde Viana do Bolo, desde aquela fermosísima praza de Viana do Bolo, onde faremos a grande festa do Entroido. Ali teremos representantes e representacións dos entroidos que existen en Galicia.
Máis nada, gracias pola súa atención e quedan agora na compañía da música desta banda de gaitas do Concello de Verín. Moi boa tarde. Cómo ahorrarte dinero en tus conferencias nacionales e internacionales. Lo que hay que hacer es apuntar con el teléfono al cielo, que es por donde pasan los satélites. Déjate de inventos. Simplemente teclea el prefijo 050 y ¡alejop! Entrarás en Retevisión y te ahorrarás hasta un 25% en conferencias nacionales e internacionales. ¡Alejop! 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 Retevisión. Por fin hay alguien al otro lado. ¿Sí? Apúntate gratis llamando al 015. A nova Estrella Limón combina o poder de estrella co poder desengraxante do limón. Nova Estrella Limón, desinfección e limpeza sen restos. Pues resulta que tengo la clásica vecina que todos los días viene pidiéndote una cosa. Que si sal, que si perejil, que si arroz, que sí, qué sé yo. El caso es que el otro día quien necesitó de ella fui yo. Y me dejó 1 litro de Flora. Yo ya sabía que era muy bueno para la salud, pero no la había probado nunca. Nos encantó su sabor. Fue todo un éxito. El final te lo puedes imaginar. Ahora es mi vecina quien me pide Flora. Flora, una deliciosa manera de cuidar tu colesterol. Nuevo Film 2 en 1 de Albal. Permite pasar del frigorífico al microondas sin fundirse. Sí, pero el mío tiene flores. Nuevo Film 2 en 1 de Albal. Y ahora tus pañales. A ver. ¡Oh, cielos! ¡Los míos no están! ¡Estos no son! ¡Como se me escape el pipí! ¡Se mojará el culito! ¡Estaré irritado y tendré escalofríos! ¡Encuéntralos, por favor! ¡Con que estabais aquí, ¡bien! ¡Salvado! Tranquilo, en casa siempre tendrás Dodot. Incluso después de absorber un 20% más que otros pañales, Dodot Ultra Seco Plus mantiene la piel más seca durante horas. Así tu piel no se irrita. Dodot Ultra Seco Plus, culito seco, bebé feliz. Mami, no cambies nunca. Presentamos unha forma de desmaquillarte máis cómoda co leite e o tónico. E máis avanzada que outras toalliñas. Diadermin, a nova xeración de